Ola de novo e benvidos á Casa da Xuventude do Concello de Lugo. Son Diego Martínez e estamos a realizar unha serie de videoreceitas. Estamos tocando o tema da cociña galega, no? Da nosa cociña. E hoxe vamos a facer un dos postres quizás máis representativos, non, da nosa cociña, un dos máis demandados tamén por as galegas e os galegos, que é unha queixada, unha torta de queixo. Que vamos a precisar para facer a nosa torta de queixo? Bueno, pois queixo, un queixo fresco, vale? En torno a medio kilo de queixo fresco neste caso, non crema, vale? Importante que seña queixo fresco, porque con crema faina todo o mundo, non digamos. Vale, o queixiño, 200 ml de leite, é dicir, un vasiño de leite enteiro. Un limón, vamos tamén a precisar. Precisaremos 3 ovos, 100 gramos de fariña de trigo, 50 gramos de manteiga que xa derretemos, vale? Está derretida, poderla meter un minutiño no microondas, por exemplo. Que este derretida, pero que non nos queime. 125 gramos de azucre e, nada, media cucharadiña ou un pouco menos de canela en pó. Para elaborar a receita, vais a ver, moi doado. Comezamos batendo os ovos, vale? Vamos a cascar. E botamos aquí neste bolciño. Vedes que só vamos a manchar este bol e o molde do forno, nada máis. Os ovos engadímoslle o azucre. E agora batir. Podemos batir con batidora eléctrica, podemos utilizar procesador, un robot de cociña, o que seña, vale, eu vou bater a mão. Vale, vamos a batir hasta blanquear os ovos, é dicir, vades a ver que van a empezar a coller un color máis clariño e o azucre se vai a diluir. Xa vos digo, como que vos sexa máis cómodo, a man ou a máquina. Tampouco se trata dunha masa de meterlle aire, entón podemos facer a man perfectamente, non nos vai a dar chollo. Perfecto, pois xa temos os ovos batidos co azucre. Moi ben, unha vez batidiños os ovos, vamos deixando por aquí o batedor que vamos a seguir usando. Vale, e é o momento no que engadiremos a manteiga. Aí vai. E rallaremos a pel do limón. O limón xa o lavei, non me vistes, pero lavei non auga quentiña e despois sequeino, vale? E agora botamos aquí a ralladura da pel do limón. Sabedes que é unha tarta moi doada, unha tarta que podemos facer incluso cos nenos, porque non, exceptuando o momento no que vai ao forno, polo resto non estamos utilizando nin calor, nin obxetos cortantes. Eu sempre falo nestas cousas de facer as cousas cos nenos, porque sempre me parece unha maneira de darles esa cultura non gastronómica que moitas veces nos fai falla para que se alimenten ben de maiores e que tamén vexan, pues, bueno, as cousiñas que se fan na casa, que teñen o seu traballiño, pero se ten o seu resultado. Moi ben, pois agora que temos aquí a manteiga e máis a ralladura, vamos a dar unha voltiña e ao final remexeremos todo con máis ganas para facer unha mestura homoxénea. Vale, agora vamos a botar o queixiño, mirade, vamos a desfacer así un pouquiño cas maus, así. Vale, e botámoslo por aquí. Bueno, e agora, ca axuda dun garfo, porque as varillas vámonos a romper, vale, esmagámoslo así un pouquiño. Nos vai a quedar unha cousa que van a parecer unhas migas desas de pan. Vale, porque o queixo este de momento, ata que engadimos os últimos ingredientes, tampouco vamos a dar desfeito ben. Moi ben, así. Moi ben, pois agora engadiremos a canela e a fariña. Aí vai, non nos fai falta tamizar ni nada para esta receita. Moi ben, e damos aquí outra voltiña así. Vale, e agora xa engadimos o leite.
E agora nada, paciencia ata que nos quede unha pasta homoxénea. Isto é con se tedes unha batidora, pois vades a acabar antes. Moi ben, pois aí o tedes, o batidiño, hasta que quede ben homoxéneo, vedes? Ideal. Un molde redondo, rectangular, o que máis vos guste, neste caso vou utilizar o típico molde das bicas, vaya. Teño o forno, calor arriba e abaixo, sin ventilador, a 190 grados. Vale, podemos utilizar un molde antiadherente ben engrasadiño ou tal. Eu sempre prefiro utilizar o papel porque me fío máis. Entonces nada, papel de forno que lle ponemos ao molde e vertemos a mestura no molde. Ben. E aí o temos. Agora vou con ela ao forno, o que vos comentei antes, 190 grados e o tempo en torno a 40-45 minutos, vale? Unha vez que salia do forno, deixarémola temperar un pouco a temperatura ambiente e despois introducirémola na neveira, vale? Non a vamos a meter directa do forno á neveira porque podemos estropear tanto a neveira como alimentos que teñamos na neveira. E unha vez a teñamos na neveira, agardaremos en torno a unhas 2 horiñas mínimo, vale? Eu normalmente o que fago cando fago esta tarta é dicir, pois teño unha comida mañán, pois fago o día anterior pola noite, así tampouco teño que ir, sabes disto? Que vas á neveira, ai, enfriaría, me daráme tempo, tal, así nos aforramos eso. Xa nos pasou ese tempiño entón, eu xa teño na neveira e vamos a sacar. Moi ben, e aquí tenes, vale, a queixada ou torta de queixo. Fago así, non moi alta, vale, se a queredes máis alta, un molde máis pequeno ou doblades ou multiplicades os ingredientes, vaya, pero pareceme un postre que é bastante potente, entonces non me gusta facela moi altiña, porque así podes cortar unha porción que quede bonita, sen que quede estreita, vale? E que non seña pesada. Bueno, cortei un cachiño ben pequeno, así tocamos máis, vaya. E aquí teríades a queixada ou torta de queixo, vale? Creo que non é nada algo que nadie desconoza, pero bueno, mellor nunca vos atrevestes a facela. Aquí tendes a receita, espero que a disfrutedes e que bo proveito. Moitas gracias.